Señoras e señores, son as 6:27 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos, en donde? No, voltas co prato, claro que sí, o programa da cociña en directo da Televisión de Galicia, que, por certo, teño que dicirvos que moitísimas grazas, porque onte veunos moitísima xente, cada día somos máis, como nas nosas redes sociais. @voltas co prato, aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano con dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Vestes o botanero de Xulio? Sí, pregunta na casa quen che leva o gas. Ti, Pois- seguro. E non me cobras? Bueno, Para que dis ti? Bueno, Que che fixen eu? por que te metes ca miña Que che fixen camisa? eu? Que é unha camisa No, pero chulísima. Ten unha cor bastante bonita. me que pasa que- dixo todo o mundo que estaba moi guapo. Bueno, Sí, está moi guapo. Porque lle queremos ben, que llevamos a decir. porque No, lle ti queremos non. ben. Dixo che butanero. Estefanía, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. A túa camisa sí que é bonita, por certo, eh? E Xulio está moi guapo. Bueno, De feito, gracias. eu díxenlle hoxe a Xulio, Xulio, que guapo estás. A ti dixo algo? E a ti non che Pois, dixen nada. É verdade, Pois- é verdade. Pero fixade, que camisa moi chula, eh? Moi chula. bonita. No, a túa, digo, que é moi bonita. Ah, gracias. Todo moi bonita. Tienes con ganas de cociñar? Sí. Que vos apetece cociñar? Pois algo rico, chaval. Algo rico. Bueno, pois algo rico seguro que imos cociñar, porque sempre cociñamos algo rico. Quero dicir, que novedade é esa, non? Porque non cociñas ti, entón. Evidentemente, pero imos cociñar o que nos trae a nosa queridísima Carmiña de San Sadurniño. Son Carmiña, son da parte de Ferrol do Concello de San Sadurniño. Vamos facer unha receta de croquetas con champiñóns e xamón. Nunha tixola, con aceite, unha pouca manteca, vamos desfacendo, añadimos a cebola, picadinha moi picadinha. Poxámola ben puxadinha, agregamos os champiñóns. E damos tamén aí unhas voltas. Botamos a farina, e que non queden grumos, botámoslle unha pouca nata líquida e leite enteira. Según vai facendo falta, botámoslle tamén o xamón. E vamos a ir revolvendo hasta que se faga ben a bechamel. Vertémola nunha bandexa. O outro día faz croquetas, pásalas por pan rallado, huevo e outra vez en pan rallado. Nunha cazola con aceite ben quente, valas friendo. Están estupendas, saben que é unha maravilla. Espero que guste a receta. Hasta outra. Chao. Por favor, un aplauso para Carmiña de San Sadurniño, porque... É outro podrido. Espera. Un aplauso para Carmiña porque estaba no río, unha praia fluvial, parecía que estaba chovendo, pero non. E o mellor é que estaba así. Bueno, vamos a fazer unhas croquetas hoxe no Voltas co Prato. Estaba tranquilamente cantando a receita para o programa. Gustoume moito, Carmiña. Bueno, croquetas. Croquetas, buah. Croquetas. É para poñerse así, é dicir, unha de Sí. croquetas. Que aí está, como Carmiña, unha de croquetas. Croquetas é algo que, vamos, adoramos todos e ademais hai moitísimas receitas, porque de que van ser as De que croquetas? Xulio Mato. Pois mira, a croqueta, por definición, xa é aproveitamento. Vale. Entón, a miña, vou aproveitar un rabo de pulpo que teño aí. Ah, E como tampouco vai ser todo aproveitar, comprei un queixo tamén. vale. Gastou cartos hoxe, eh? Home, claro. Gastou cartos, Claro. moi ben. Sabes de que nómina se desconta eso, non? Da miña. O sea, que as túas van ser de... Un queixo afumadiño, de polvo que, queixo. que casa moi ben, polvo. Oh, que ricas, eh? Van a Sí, estar moi ricas, moi ricas. encántanos. A gañar, As croquetas de polvo están moi ricas e todo o que sexa polvo con queixo, que ademais hai moitas tostas tamén, e demais, isto vai Todo que ser... sea croqueta, Está todo. hai que ser moi cafre para facela mal. Hai que ser eu. Estefanía Colmeiro, que vai facer? Pois eu vou a facer de chourizo. Chourizo. Sí, de chourizo e mel. Como? A ver, espera. Pare usted, Como señorita. despois Chourizo e mel. e mel. Sí. Bueno, pues... Como te quedas? Bueno, pois igual gaña Xulio Mato, hoxe, eh? Sí, sí. Igual gaña. Eu tamén o vexo. Ninguén contaba con isto, pero a millor... Ninguén contaba con mel, pero ahora teño ganas de probalo. A ver, Cañotas, que sepas sí. que hai xente que paga por estas croquetas. A ver, hai xente que paga por moitas cousas. Moita máis da que pensas. Hai xente que paga por moitas cousas, eh? Xa pagarás ti por elas. Así que te entino. Bueno, vamos ver se están boas ou non. En calquera caso, señoras e señores, cociñamos croquetas. Hoxe no Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. comigo. Veña, vamos alá. Moi bien. Ui, que me levo a Bueno. alfombra. Opa. Como comezamos unhas boas croquetas, Xulio? Mira, Que é pois eu, importante. hai A ver. dúas maneiras de facelo. Unha pode ser tendo xa un resto dun guiso, de facer unha bechamel e acoplar eso, Ajá. e senón esta que vou utilizar eu, que é botar a manteiga No. nunha pota. No. A ver, bechamel é manteiga, fariña e leite, non te poñas cazurro. O sea, eso leva toda a bechamel. Vale. Entón, mira, eu utilizo 80 gramos
de Por eso lle manteiga. gustan as croquetas, porque levan moita manteiga. No, ves? levan 80 gramos por litro de leite. 80 gramos de manteiga, Vale. 80 de fariña E que máis? e un litro de leite. Vale, despois Estámolo vendo aí, está vendo a xente da aromatizado como queiras. Entón, vamos prender ese lume. Era ben que o prenderas o lume, sí. Sí, entón, Xa tiña que ter prendido. Hai No, xente porque senón queimas a manteiga. Escoita, hai xente que as fai con aceite e outra xente con manteiga. Por qué? Bueno, pois non o sei, porque en realidad a manteiga, unha vez que enfría, axuda a solidificar e a que sexa máis fácil de traballar. Ah, Claro, vale. a manteiga, ti Despois, pensa que a isto, mira, hora de facer as isto é un boliñas, bloque, non? Sí, é un frío. bloque, sí. Tentámolo aquí e ao enfriar vai volver a facer un bloque. Claro. E o quecer vai volver a dar textura líquida. Entón, É listo, rapaz, sí, e non parecía, É listo, Bueno, mira, Pensaba que non, pero aí o que vamos a facer é dourar un poquinho de allo, un par de dentes, Na manteiga, na ben manteiga, picadiño. e unha cebola ben picadiña. E cando este pochadiño eso, voulle engadir o polvo. Moi ben, pois que nos chame a xente da casa, por favor, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber que receitas tedes vos de croquetas, porque adoramos as croquetas neste programa, é das moitas cousas que adoramos, e queremos saber cales son as vosas receitas, porque hai tantas receitas como a croquetas en Galicia. E, por certo, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 de outro, moi atentos, que queres dicirlo ti? 50 euros dunha vez? No, digo sempre. 50 euros dunha vez? E 50 doutra. No, a Voltas co Prato da Televisión de Galicia, en directo. Que? Quedas Eu con frito, non? digo sempre, mira, xa teño aí, ves, Sí. a manteiga derretendo, vamos sí. a baixar Oh, un pouco que rico para vai estar que iso, non se nos queime, hai que baixala porque a manteiga é un pouco traicionera. Ui, si queima eso. Si Claro, queima no. eso xa escangallaches as croquetas. Claro, hai que empezar de cero. Claro. E como non vai ser o caso, mira, aí xa botamos a cebolinha. Está mirando que se xa o vaya. público porque xa debe cheirar a queimado aí. No, Sí. non cheira a queimado. Sí. Verdad que non cheira a queimado? Cheira a ben. queimado, que cheira a Claro. queimado. Nin Dicide ten- que si, dicide que cheira a queimado. Nin ten gana de traballar, nin ten olfato. Vos ide comigo, vos tedes que ir comigo, non con él. No, Claro. van ca xente... Ca xente decente. Van co pueblo, entende? Veña, vamos a deixar aquí a Xulio que está sofritindo isto, marchamos con Estefanía Colmeiro, veña. Ai, Colmeiro que está con chourizo. O chourizo nunca falla. Nunca. Nunca falla. Nunca. Se tes un chourizo, tes un amigo, porque a todo o mundo que lle das chourizo para comer, tes na casa, dalle. A ver, sei que sou un pouco mal, pero é verdade. Ti tes chourizos na casa e xa a xente está encantada contigo. Efectivamente. Ou non? Sí. Chourizo un pouco viño e que máis se pode pedir, É que a non? xente, Pan. a xente Pan. pensa fatal. A xente pensa fatal, de verdade. Vale, vouche contar as miñas croquetas. Moi ben. Aquí na pota teño 50 gramos de manteiga, Sí. teño a cebola sofreindo, Vale. e en cantidades vou a usar o mesmo de manteiga en fariña, outros 50 gramos. A xente da casa ten por aí as cantidades, para o litro de leite, aí o En estades este vendo. caso sería para medio litro, Para un litro... Para medio. Para medio 50. Claro, ¿Sí? pero para un litro ten aí 100, vale, 100. Sí, 100, está, digo vale. que o están vendo aí na casa, vale? Vale, Para a xente que perfecto. queira facer un litro. Un litro, que non lle sí. cheguen. Que non lle cheguen as croquetas. Así conxelan, E conxelas, é verdade, que ademais unha cousa boa das croquetas é que as podes conxelar. efectivamente. Eso está moi ben, sempre. Sí. Moi ben. Pero este chourizo non é da casa. Este chourizo é logo, Sí. como non é da casa. É da casa. Non o fixen eu, pero de algunha casa é. Ah. A ver, vou remover eu aquí, porque senón isto queima se Ti che. faz chourizos. Eu fago chourizos, xa o expliquei neste Bueno. programa. Pois a ver cando me traes algún Fago chourizo. Non te os trae porque te portas mal conmigo. Se te portaras ben, terías chourizos. Que os saibas. Que me porto mal contigo. Sí, Non sí. sei se os meus compañeiros de programa probaron algún chourizo teu. Probaron. Bueno, probei o do sogro. Probaron chourizos do meu sogro que fixen, pero que fixen eu. Os do teu sogro provei no seu. Pero fixen eu. Serán do teu sogro. Bueno. Ti ben dixeches os Mira. chourizos do meu sogro. Mira, vou chamar a Carmiña porque xa se me está faltando outra vez ao respeto. Así que, por favor, que veña Carmiña de San Sadurniño. Un aplauso para ela. É que... Hola, Carmiña, que tal, como estás? Moi ben, de Eu, momento. de verdade que ás veces aquí penso que estaría mellor na casa, porque aquí é unha falta de respeto constante a mí. Bueno, non me digas. Bueno. Pero como che fan eso a ti? Ves? Eso é o que digo eu. A ti Eso non che- é o que digo eu. Un chaval tan... eso non se pode fazer, Carmiña entende. Carmiña entende. Vamos ver o que está facendo Estefanía, queres? Vale. Veña. E mía, olvidousme que eu botelles unha pizquiña de canela. Ah. Que dalle un sabor diferente. Espera. Atención ao truco de Carmiña. Isto é importante, Galicia. Porque Carmiña di que lle botou unha pizquiña de canela. E iso, madre, Eso é explosión de sabor. explosión.
Claro, pois ao mellor aí vai ben con mel tamén, vente por aquí, Carmiña. Igual non estou tan mal encamiñada, non? Igual non vas tan mal encamiñada, Porque eu vou facer unhas croquetas de chourizo, boas tarde, Carmiña, de chourizo con mel. Moi ben. Pero, bueno, a mel boto yo ao final. Unha vez o que está frita xa o que é a croqueta, botolle o mel. Claro, por se acaso non che gusta non botarlle, entendes? Claro. A min o mel gustame. Sí, está rico, Bueno, e sempre aquí mel da teño... casa. Da casa. Da casa, hombre. Da casa. De eso non hai duda. Sempre o Eso é produto, canto mellor calidade, mellor van a ser as croquetas. Moi ben. Cebola da casa, chourizo da Cebola casa, da manteiga casa. da casa. Efectivamente. Todo da casa. Todo natural. Todo natural. Así da gusto. E aquí teño o chouriciño que eu deixo que se cociñe coa cebola, así que solte toda a grasiña. Sí, verdad. Se recende, verdad. Eu xa empecé a ter fan. Carmiña acaba de facer o mellor xesto deste programa, cale? Xa empeza... Xa entra un pouco as gasas, verdad? Sí. Ese é o xesto deste programa. É que o programa faise nunha hora do día que é perfecta. É perfecto, sí. A hora de merenda. Porque estás a cabalo entre a comida e a cea, entón, claro, está a xente xa con famiña. É así. Carmiña, que che parece que vai soltando aí a grasiña, o chourizo, vai collendo xa esa cor de chourizo tamén a cebola? Pois ten boa pinta. Sí? Ten boa pinta, a mí ten boa pinta. Nunca as provei de chorizo. Non? No, me parece. Pois mire que de chourizo sí que son bastante habituais, non? As croquetas de chourizo. Sí, pero bueno, claro, cada un na súa casa ao Mezclado final. chorizo con carne, Claro. sí, pero... Agora botei a fariña. Sí. Importante cociñar a fariña. Como se chama o que leva por dentro o recheo da croqueta? O recheo, a ver, o rus é a manteiga coa fariña. Sí. Despois, a este recheo podemos chamar farsa. Farsa. Un pouco como a da empanada, non sei... Mola un montón o nome, Sí, non? non? A farsa. A farsa. Soa ben, a farsa pinta moi ben. Eu a farsa chamo outra cousa. A da empanada, mellor. Facer farsa, claro, facer farsa. Un pouco que facemos aquí, non? Un pouco que facemos aquí, vale. Como vai a min, a farsa? Vale, a ela vaille. Vamos ver de Xulio, Carmiña, veña, arrímate aí a él. Hola, Carmiña. Tentino ca alfombra que hoxe está un pouco rebelde. Está un pouco rebelde a alfombra hoxe. Está un pouco falsa. Mira, eu teño aquí un poquinho de allo, manteiga, medio ceboliña e o pulpo picadiño xa. Podes achegarte para que vexes como recende. Aí. Que recende de maravilla. Ti dalle. No, hai que remexer seguido. Aí está, Carmiña. Non pasa nada, despois Carmiña veu traballar porque a Xulio Mato non lle dá. Porque cañotas, se ten que botar unha man, se ten que facer cañotas o que faz, ti pide máis cartos. Non, pero é que eu non podo intervir, Carmiña, entendes? Eu non podo tocar nada dos cociñeiros. No, porque despois boten xa colpati que saleu mal. Claro. E agora vamos a botar a mí, xa vou deixar Como todo. ves? Como ves? No, ten boa pinta. Sí, Bueno, entón aquí agora vou botar tamén, como ben dixo Fani, a fariña para que se cociñe un pouquiño. Sí. Pero eu, Fani dixo 100 gramos, verdad? Por litro de botei 80 solo. Por qué? Porque o queixo, o enfriar tamén me vai axudar a que compacte. E xa lle botaches kilo e medio de manteiga. Van quedar máis ou menos, sí. 80-80. Vale. Fani, ti 100-100, verdad? Eu 100. Normalmente é a mesma cantidad de Sí. 80-80 100. por un litro de leite. Por litro de leite. Por litro de leite. Está todo contento porque está botando menos que Fani. que Estefanía está Claro, todo porque Xulio vai a facer unha croqueta líquida. Máis cremosiña. máis cremosiña. Que a túa vai ser máis compacta. No. Máis A miña mazacote. vai ser super cremosiña. Oh. A de Máis Xulio mazacote. vaille costar aí traballar, sí. Vai a abrir e... Sí, No. efectivamente. A mellor definición é abrir e... Vai ser así, de Xulio. Que definición, Vai ser así. Cantos anos era a carreira de periodismo? 4. Para decir, Mais un máster. para decir, A ver, Carmiña, contanos, que che parecen as receitas? Hai algunha que ti digas... Son distintas, as dúas. Bueno, moi distintas. Has saber despois a ver cal sabe mellor, pero... Xa non te molles. Teña boa pinta. Eu non sei por cal me vou. Bueno, Has a saber despois. entón teño que mandar a cadeira dos sufridores e chamote despois. Moi ben. Vale. Pois aos sufridores logo. Veña, un aplauso por ali, un aplauso para Carmiña que está connosco. No voltas co prato. Agora mesmo a xente na casa está vendo as dúas farsas das dúas croquetas que están facendo os nosos cociñeiros e eu creo que a color, o que é a color, a impresión positiva é a de Estefanía. pois non me extrañas, se ven de ti. Escoita, está me dicindo a directora que acaban de chamar desmayados de ver o de Estefanía. Sí. Non sei se Mariluz se desmayou. A ver, Mariluz, que tal? Boa tarde, dende Santiago de Compostela. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. A ver, ti desmayaches ao ver aquí as farsas ou non? Non. Bueno, vale.
Vaya, cañón. Mellor, claro, ao ver a de Xulio non te desmayaches, é normal, é normal. Recuperou. A miña recuperou. Recuperaches. A ver, contame, Mariluz, porque me dixeron que eras unha auténtica experta croqueteira. Bueno, exageraron. Eso chivaron a min, non sei se é verdade ou non. De que faz as croquetas? Bueno, eu non fago croquetas máis que de bonito. Oh, que ricas. ricas. Solo de bonito. Ai, que ricas, Mariluz, de bonito. Ves, Sí, sí. pois eu creo que de bonito debe de ser das cousas que menos comín, ao mellor, Sí, Croquetas pois de están bonito, moi non sei ricas. ti, Sí, Xulio. aos meus netos nunca comín de gustanlle bonito. moito. Eu de bonito Como nunca. dis aos netos? Gustanlle moito. Home, claro. É así, ti Se gustan os comiches netos tan boas. Eu non as comín, pero se lle gustan aos netos teñen que estar tremendas esas Sí, croquetas. sí. Eu, Estefanía, Dime. Estefanía, diríalle a Mariluz que nos ten que traer unhas croquetas. Sí, Sí. Mariluz, esperámoste aquí con esas croquetas de bonito. Te podes traer aos Bueno, netos. pois calquera día. Está sonando calquera día que non vas vir nunca, verdad? Bueno, xa veremos. Bueno, non Teño pasa nada. unha agenda bastante ocupada. Claro, tens moitas croquetas que facer. Tens razón, Mariluz, tens moitas croquetas que facer. Teño 14 netos. De todos os xeitos... 14 netos, acabas de dicir? Sí, 14 netos. Pois manda aos netos coas croquetas. Entón, vouche disculpar que non veñes. Sí, ó. Claro, Porque sí. os netos, Madre mía. cada un está no seu traballo, están estudiando. Claro, e tens que preparar croquetas para enviar tuppers, claro, é un traballo sacrificado, a veces era boa, verdad? No, eu fago con gusto, Bueno, moito mellor, moito mellor. Pois, Mariluz, un bico enorme, grazas por chamar e grazas por ser unha mestra croqueteira. Sí, son mestra xubilada, pero mestra croqueteira tamén. Un bico, Mariluz, moitas grazas. Nada, gracias a vos por Chao, chamarme. chao. Chao. Adiós. 14 netos croquetas para 14. Madre mía. Madre mía. Eso é como ter un restaurante xa. Madre mía. 14, É peor, 14. Que barbaridade. Bueno, creo que tedes que levar as farsas á neveira, non? Sí, para que arrefíe. Claro. Entón vamos... mira, que vas... A ver, Estefanía, que quero ver esa fervenza de farsa. Aquí a ves, mira que cor, como ben dixiste. Buah, que pasada. Diñe un golpeciño de batedor. Vale, pasárselo polo batedor. Sí, para que o chourizo se reparta un pouco mellor. Claro. Bueno, recordamos a xente da casa que isto despois vai levar mel, Estas croquetas de Estefanía, que agora mesmo Un toque de son mel. de chourizo, van levar mel. Sí. Non? Cando xa saen do que é o aceite, unha vez fritas, poñemos ese Que toquiño rico de vai mel. estar iso, Vai estar moi rico. Que Canto tempo goloso. terían que estar máis ou menos na neveira, Estefanía? O ideal un día, e senón da mañán para a noite, en cantidades así. Un día dis 24 horas, sí, non? eso Vale, é o vale. ideal. E ben filmado para que non faga esa costra. Vale, O que como sempre, decimos, sí, a a costriña. pel, Vale, entón ti supoño que necesitas máis televisivo. sí. Vale, pois voute deixar aquí, marcho con Xulio, porque ainda non está o home para ir á neveira. Xulio Mato é No, así. pero vos, estoy esperando, Mira. Mira. Mira qué crema, Mira qué cremiña, Polvo con queixo, señoras e señores. Pero mira, pero Polvo con tienes queixo. que decir como a recende. A ver. Buah. Moi ben. Mira o meu nariz, a ver. Ves aí? Pois non se ve. Buah. Quedaron sin aroma, Quedaron sin aroma de que o arrecentín todo. Bueno, vai ir á neveira tamén, non? Sí, mira, vou poñer o film, como di Fanny, Canto tempo? pois o ideal, como di ela, dun día para outro, para que repousen, mira. Pois máis máis para Xulio Mato que non dá metido as súas croquetas na neveira. Mentras tanto, vamos contar cousiñas a Galicia porque calquera día mellora se cociñamos unhas croquetas caseiras. Eso é así, xa o sabedes. E a quen lle debemos esta maravilla? Pois aos nosos veciños, os franceses. Vive la France! Que dirían, a referencia máis antiga das croquettes, crocante en francés, é de 1691. E xa naquel momento era unha receita de aproveitamento. Pero, ollo, dato curioso, ao principio non se facían con bechamel, non. Empregaban puré de pataca e daba tan bo resultado que aínda o fan así nalgúns lugares de Europa. Croquetas, croquettes ou chiplipleple, que din na Argentina. Esta elaboración ten case tantos nomes como seguidores no mundo, porque ali onde hai un recheo ben rebozado e fritido, hai alegría. E cales son as mellores? Quen sabe? O mellor é ir probando e comentar coa familia. As de hoxe, de polvo, queixo ou chourizo, son receitas gañadoras. Estade atentos ás nosas redes sociais, @voltascoprato, porque vamos deixar todos os detalles. Sei que hai moita xente que está pedindo xa polas receitas, seino, porque as croquetas triunfan. O máis de Estefanía. Que faz, Estefanía? Faime gracia. Que... Porque cando che dixen ao principio que iban a facer croquetas de chourizo e mel, non dabas un duro por elas.
Bueno, a ver, mira... E agora eres todo maravillas. É que ti estás facendo farsa eu tamén, entendes? Claro, teño que un pouco o xogo de, eu que sei, Moi ben. meterme contigo, Gracias, cañotas. pero con cariño sempre. Sí, eso sempre. Con cariño sempre. Que os saiba todo o mundo que nos queremos moito. Entón, agora o tema é o rebozado O da croqueta, rebozado non? da croqueta que é fariña, ovo, Ovo. pan relado. Ese pan relado non é tan relado como outro pan relado. Eu uso un pan relado grosso. Ah, vale. Sí. Vale. Gústame ese efecto do pan que queda exterior, esa capa que se note. Mira como se nota a grasiña do chourizo. chourizo. Queda por riba, aquí que estáse vendo, queda por riba a grasiña do chourizo todo. Ah, que maravilla. E é unha croqueta que é moi fácil de bolear, pero eso sí, convén sacar a masa Sí. 10 minutiños antes de facer a Para que tempere. Para que tempere, efectivamente, Bueno, para que non sexa máis Bolear doado. para que non saiba é darlle a formiña, non? Efectivamente. Moi ben. Pois ten un aspecto maravilloso. Eu creo que podemos repartir os 50 euriños. Además é moi fácil hoxe, eh? Sí. Vamos alá. De que son as croquetas de Estefanía Colmeiro? De chourizo e mel. Sí, eu tampouco cría ao principio. Pero son de Chourizo e mel. 664-483419, chamade ao voltas co prato, 50 euros. E sí, son de chourizo de mel. Esta muller é así, pero sorprende. Veña, vamos bolear. Vale, pues mira, Boleamos. o que decíamos, a fariña, o ovo e xa Que o guai. pan relado. Que guai. Así. Pois quero ver unha, quero ver como frites unha. A ver se está o aceite quente. Ainda non Mete está. o dediño aí. Bueno, se non este... Sí. Vale, marcho con Xulio porque xa me quere... É que me quere así. Na, a ver. Non, non. É que non vai a estar. Adiós. Vamos con Xulio, veña. A ver, señor Mato, como estás? Pois estou sacando xa a primeira tandadiña para aquí. Ah, as túas son distintas. É o rebozo diferente, sí. Sí, no, é o teu... A miña forma é diferente. A túa formiña é distinta, volea Porque distinto. Mira, porque é unha masa que é máis mala de traballar. Claro. Porque é máis cremosa. Xa. Entón é bo porque é máis cremosa, malo porque é máis mala de traballar. Entón, Claro, mira, porque a diferencia eran as proporcións, non? A eso, túa levaba 80 e 80 Queras que non leva 20 gramos menos de fariña Claro. por kilo. O sea, por kilo. litro. Entón, por eso pode ser un pouco máis complicado traballalas, pero vai dar Pero mira, unha textura E distinta. aparte, o meu rebozado é diferente, porque eu, en vez de fariña, huevo e pan rallado, que é o rebozado tradicional, Ah. fago pan rallado, ovo e pan rallado. Ah, vale, non lle botas fariña, non lle boto pasan por fariña. Non pasan pola fariña. Vale, vale, Simplemente collo con 2 culleres, boto aquí no pan rallado, E voleas co pan relado, doy xa. así, para que se empape por todo de pan relado, e agora xa non se me Ah, que agarra. curioso. E o teu pan relado sí que é o normal, non? O pan relado é sempre. Pan relado de toda a vida. Lo que Vale, temos na casa, non fai falta gastar máis no supermercado. Iso é por alguén? Por alguén do programa, No, pola no, túa compañeira, non? No, na estantería do pan relado hai no fino. Mira, fixadevos que estamos É vendo grosso. aquí pan relado. Estamos lo vendo aquí, pan relado. Ovo e e pan relado. pan relado. Estábamos lo vendo. No, pero ahora xa estou ponendo para aquí. Moi ben. E agora damos así un meniño, ves? Creo que teño que repartir cartos, eh? Pois reparte que ti ter moitos. Bueno, Que non ter fillos. A ver, imos a Betanzos. Pilar, que tal? Boa tarde. Oye, boas tardes. Como Que tal? estás? Muy ben, encantada de vervos. Bueno, o placer é noso que nos vexes, por suposto. Encantada. A ver, gustan as croquetas? Imagino que sí. Bueno, imaginaste ben, porque as croquetas encantanme. E cal dirías ti que é a croqueta por excelencia que comes ti? Pois mira, vouche ser sincera. A que lle chamamos a de roupa bella, que pois, o das sobras, carne Esa é que se superrica, queda de esa é guisar, superrica. pois algunha cousa. E as de bonito tamén me encantan. As de bonito, ves? de Pois bonito, outra me muller que encantan. comeu de bonito, Pilar, de Betanzos, e nós aquí sin probadas. Sí, Sí, pois son moi ricas, de verdad. Bueno. Con esos cociñeiros estupendos que tedes, atrevedevos a facelas porque son riquísimas. Oi, terían que facer un día, eh? Pois sí. Pois a verdad que sí. Terían que facer un día croquetas de bonito. A ver si se anima Pilar. E ti, Pilar, tes que vir un día. Bueno, eu xa estuve aí en certa ocasión, Pero podes volver. Pero sí, me encantaría. Claro, podes volver cando queires. Veña, vamos aí polos 50 euros. De que son as croquetas de Estefanía Colmeiro? Pois mira, de chourizo e mel. Moi ben, Pilar de Betanzos, Pilar. 50 euros. Graciñas. Moi ben, Pilar, pois un bico enorme e o dito, cando queiras podes vir, vale? E para vos tamén, que pasedes boa tarde. Moitas gracias. Chao, chao, Pilar. Chao, Pilar. Hasta logo, chao, chao. Xulio, sigues aquí Outra vez sigues as de, boleando, outra non? vez as de bonito, Alucino, eh? Sí,
que es de bonito, sí que triunfan, eu pensei que non triunfaban tanto. Eu xa estou tardando en facelas. Moi ben. A ver, vaste poñer a fritir, porque este aceite está pedindo papas, Este aceite está pedindo caña. Croquetas, verdad? Sí, está pedindo croquetas. Vamos a ver. Mira, xa empezamos, xa está quentiño, ves? Oiches, estou lendo aí que sei que comemos 151 croquetas ao ano. Bueno, serio, depende, se hai boda, De media. se hai boda máis. Se hai boda máis. Despois da boda, non? Se vas a unha boda, non. Ou na boda, claro, nos pinchos da boda, Hombre, nos pinchos da boda, toleo, que as croquetas. É certo. Soen estar moi boas. Sí, por son certo. pequeniñas de bocado. Soen estar riquísimas. 151 croquetas que son 5 metros e pico de alto. Bueno, eso depende de quen faga a croqueta. Cuidado. Vamos con Estefanía Colmeiro rapidamente antes de falar con Carmiña. Veña. A ver, ti estás fritindo, non? Eu estou fritindo. Vale. Eu fagolle esta forma de boliña. Vale. A mí gustame moito esta forma. Aceite ten que ser quentísimo, non? Sí, o aceite ten que estar moi quente para así que queden ben fritas que por fora. Gusta unha forma redonda, A mí tamén. Sí. Están Destas moi van facer bonitas. falta un pouco máis. Están moi bonitas. Vou ir falar con Carmiña a ver que lle parece, vale? Veña, vamos con Carmiña. Arranco malo. Un aplauso para Carmiña que está con nós coxe aquí, e ben merece. A ver, Carmiña, como estás? Eu ben. Estás ben? Todo maravilloso. Trouxeches unha receita das de bandeira, Sí. Bandeira porque está a xente alucinando. Non me digas. Sí, está, pero a xente encantada, Pois entón agora, mira, que vai solo Oiches. unha promoción. Estame dicindo, tan o teléfono que non para. A xente mandando receitas de croquetas. A de bonito ti probárelo. No. Non? Pois hai que probala. Sí, porque tanto gusta, Claro, tanto gusta. hai que facer. Pois prepárate para probar, vale? Moi ben. Chámote en 2 minutiños. Vale. Un aplauso para Carmiña de San Sadurniño. Veña, vamos alá. Volvo. Estou aquí. A xente na casa está vendo esas croquetas e a verdade é que son increíblemente bonitas, Como a Increíblemente recende. bonitas. Como a recende. E o do mel, que tal? Como O vai do mel tema? vai a ser agora no empratado xusto ao final, porque a croqueta está quente. Xa, pero eu quería velo. Querías velo. O do mel, Vale. claro. Quería ver. Eu máis a xente da casa, entendo, Xa, pero eu, o que che comento, Cañotas, Claro. a croqueta está quente, entón, cando botes o mel, Xa. ese mel vaise como fundir na croqueta, O sea, é ao final de todo. Efectivamente, o que che decía, ten que estar a A ver, croqueta isto frita. temos que ver, aí, estáse vendo, a ver. Volca e o mel. O mel, efectivamente. Que se derrete. Aí estamos, funde na croquetiña. Bueno. Estáse vendo na casa. Un fortísimo aplauso para a nosa querida Estefanía Colmeiro. Vámoslle pedir a Carmiña que se levante e que veña porque chegou o momento de probar. Carmiña, por favor, camiña cara a nós. Un aplauso para ela. Increíble, Increíble. Carmiña, ti mire iso pa aí, Ai, moi. Que te parece, Son Carmiña? grandes, Son Madre mía. grandes. Pois mira, por 50 euros a ver se usaba xente da casa. Ti non o digas. De que son as croquetas de Xulio? Digo eu? Sí, ti sí. De polvo e queixo. Quero dicir ti tamén, de que son? De polva que hizo. Moi ben, 664-4834-19, chamade ao voltas co prato, 50 euros en xogo. Chegou o momento de probar. Vente comigo. Vamos alá. Que te dixo, oh Dios, quero croquetas. É que quero croquetas. É que agora mesmo... Esta está menos quente, vale? Todo Galicia quere croquetas agora mesmo, Isto é increíble. E logo os ovos para que son. Están aí, pa ver. Veña, dalle cando queres, Carmiña, podes ir probando. Esas son as de mel, as de Estefanía Colmeiro con chourizo. Veña, repartimos cartiños. Imos a Ferrol. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Que tal? que che parece o que estamos facendo hoxe? Bueno, mandar unhas poucas para Ferrol. No, claro. Pero salenme caros os portes, está ali. Pago seu. Bueno, teñen unha pinta de cremosidade as dúas, a verdade, espectaculares. Veña, por 50 euros, de que son as croquetas de Xulio? De polvo e queixo. Moi ben, 50 euriños que van para María de Ferrol. María, un bico moi grande, vente cando queiras. Gracias. Vale? Vale. Veña. Chao, hasta loguiño. Chao. Bueno, imos alá. A nosa querida Carmiña de San Sadurniño. Probaches? Probei. Tes unha decisión tomada? Teño decisión. Ui. Vamos alá. Carmiña de San Sadurniño. Despois de probar as croquetas de polvo e queixo de Xulio
e as de chourizo e mel de Estefanía Colmeiro. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Tan boas as dúas, No, pero xa. voume cos de Julio. Xulio Mato! Xulio Mato saltou a noticia, Non o agardábamos, pero saltou a noticia. Bueno, moi ben. Moitísimas grazas, Carmiña. Gracias por vir. Señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Lembren que as receitas están en @voltascoprato. Vémonos mañán. Chao. A comer croquetas. De rojo me lo quitó.